Ca chegada destas datas e do Nadal son moitos os concellos e entidades que ofertan unha ampla gama de actividades culturais, sociais e deportivas para desfrute e lecer dunha sociedade cada vez máis activa e dinámica. Aproveitando as festas, xurdiron nos últimos anos un importante número de San Silvestres que durante o día 31 tomarían as rúas das vilas e concellos galegos na procura de despedir o ano dun xeito deportivo, pero tamén festivo, lúdico e sobre todo participativo. Como sempre, a tónica dominante era a gran participación de milleiros de persoas que compiten, moitos deles disfrazados na procura dun remate de ano o máis atlético posible. Entre elas, contamos con varias que teñen ás súas costas varias edicións, como a carreira de fin de ano de Mugar dos Ares, a San Silvestre Pontesa, a San Silvestre Betanceira, a San Silvestre Compostela ou a San Silvestre do Concello de Fene, esta última do día 30, o igual que a Pedestre de Añóns. Un ano máis, e xa son 5, a Pedestre do Añóns foi todo un éxito con máis de 300 participantes. Chegados de toda a provincia, os deportistas citáronse no pabillón Vila de Noia, onde a saída estaba marcada ás 4:30 da tarde. Dende o lonxe xa se respiraba un gran ambiente pola música e alí poidose comprobar cunha gran afluencia de público. Tamén houbo quen se animou a disfrazarse con algunha perruca ou con tutú, aínda que a maioría dos atletas optaron pola roupa cómoda. Nesta edición, os gañadores absolutos foron auténticas sorpresas. Na categoría masculina, José Miguel Gómez ocupou o primeiro posto do podium. Boirense, de 40 anos, decidiu asistir por primeira vez precisamente para celebrar o seu aniversario. A outra cara foi Laura Núñez, coruñesa tamén de 40 anos, que tras participar en dúas edicións anteriores, logrou nesta proclamarse campeona a pesar de estar a sair dunha lesión. A cita rematou coa entrega de trofeos e medallas onde se viviron momentos emotivos. A comarca de Ferrolterra foi nos últimos días o estiario dunhas cantas destas probas, nas que ademais do competitivo os participantes aproveitaron a ocasión para demostrar as súas mellores galas con disfraces ilustrativos do que foi o 2017. O Concello de Fene foi o máis madrugador en celebrar a súa proba. Tivo lugar o sábado e foi unha carreira pertencente ao circuito de carreiras da Deputación da Coruña e que reuniu a preto de 400 atletas, entre os que participaron na cita senior e os de base. Brais Canosa e Sara Guerrero foron os máis rápidos en cubrir os case 4 km de proba, na que ademais os moitos dos participantes na andaina que se levou a cabo despois da carreira disfrazáronse para celebrar a saída do ano con bo humor. O domingo, a pesares das inclemencias meteorolóxicas que se rexistraron, foi a quenda das probas de Mugar dos Ares e das Pontes. En Mugardos, que celebrou a súa 13ª edición, congregáronse case 300 atletas dos máis de 400 que estaban inscritos. De entre todos eles, Jonathan Fernández foi o máis rápido en completar os case 11 kilómetros que constaba o percorrido. En categoría feminina, a máis rápida foi a coruñesa Laura Núñez. A última das probas tivo lugar case de noite a San Silvestre Compostela, derradeira proba atlética do ano 2017 en Santiago de Compostela, que forma parte do programa Corresan. Foi todo un espectáculo deportivo con animación a partir das 5 da tarde no mellor esteario posible, a Praza do Obradoiro. A quinta edición da San Silvestre Compostela, que reuniu na capital galega centos de atletas, disputaríase o 31 de decembro ás 6 da tarde. 2000 deportistas e centenares de espectadores deronse cita nas rúas de Compostela para despedir o ano practicando deporte. Unha carreira que vai a máis cada ano e que contou coa novidade das saídas diferenciadas para os corredores que querían competir e para os que desexaban facelo de forma lúdica. Cunha sorprendente noite no que atañe a climatoloxía, a victoria deportivamente falando foi na categoría masculina para Andrés Tedán, que invertiu un tempo de 17 minutos e 49 segundos nos 5 km e medio de percorrido. Superou ao seu compañeiro do Club Atletismo Santiago, Diego Barreiro, e terceiro foi o santiagués Luis del Río. En categoría feminina, a victoria foi para Raquel Suárez Pedrosa cun tempo de 20 minutos e 29 segundos. Segunda foi a súa mai, Esther Pedrosa, e en terceira posición quedaría Inés Castaño.